Milleiros de lucenses viven actualmente fora de Galicia, pero sabes en que países? E hoxe viñemos ata Lugo para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. Segundo datos recentes, saberías decir cal é o terceiro país con máis galegos lucenses? Hai 4 opcións. A. Uruguai. B. Suiza. C. Cuba e D. Estados Unidos. Pois ao mellor... Suiza, non sei. Incorrecto. Uruguai. Incorrecto. Uruguai. Incorrecto. Eu diría que Suiza. Incorrecto. Estados Unidos. De Estados Unidos. Correcto. Os que estades fora de Galicia, que lugar ocupan os Estados Unidos no referente aos coruñeses empadronados? O terceiro lugar, o quinto lugar, o 10º lugar ou o 22º lugar? Envía as túas respostas cos teus datos persoais ao correo sxecontigo@xunta.gal.